Ben, boas tardes a todas e todos e grazas por acompañarnos esta tarde-noite na que imos presentar o libro da historia de... Teño un problema. Odoino, vale. A de Odoino, esta obra de Antonio Rodríguez Baixeras. A semana pasada, neste mesmo local, a escritora mindoniense Marina Mayoral amosaba o seu pracer ao comprobar a eficiencia e o traballo desta librería nun pobo que, según ela, se caracterizaba tan só por ter praia. Certo é que neste concello hai elementos que queren converter o noso pobo nun venidor norteño. Mas tamén hai outros elementos que nos empeñamos en darlle a este noso concello capas e capas de cultura. Como? Recuperando a nosa historia, que a temos, nalgúns casos puntuais moito máis antiga e documentada que a dos nosos veciños, e dando a coñecer as obras e os traballos desta xente nosa da Mariña. A librería Bahía converteuse, tal e como fixera anteriormente baixo a batuta de Suso e Marita, no faro cultural da Mariña, e a ela acudimos na procura do noso alimento cultural. Decía tamén na presentación da semana pasada Armando Requeixo que cando se fala de librerías en Galicia sempre aparece nun posto moi alto a librería Bahía. Non coido que exagerase porque, como sabedes ben, non hai evento cultural no noso concello no que non apareza involucrada esta librería. Dito todo isto, que era necesario dicir, hoxe estades aquí convocados pola Asociación Cultural A Pomba do Arco para presentar o último, que agardamos que non sexa o derradeiro, libro de Antonio Rodríguez Baixeras. Este home que nos acompaña nace no Ribadeo de 1950, o cal marchará enseguida polo traballo de seu pai, abandona esta Mariña, mas nunca se esquece dela. E se ben a súa formación académica é fora de Galicia, non soupo tampouco separarse dela. Antonio é profesor, investigador histórico e escritor. Estas tres facetas aparecen claramente reflectidas neste libro que hoxe presentamos. Na súa faceta docente ten publicados varios libros de texto para ensino secundario, algo que se nota moito neste libro, pois é capaz de explicar conceptos cunha claridade que para outros historiadores eu quixese. Cando fala no libro do sistema de presuras, da evolución das vilas altomedievais ou do concepto de cidade, faino dunha maneira asequible para todo tipo de lector. Así que aquela persoa que pense que este libro pode ser complicado de entender, porque tamén hai que dicilo, hai algúns libros de historia que son moi complicados de entender, está errado. Este é un libro de moi fácil lectura, é un libro moi comprensivo, que se pode comprender facilmente. Antonio tamén é investigador histórico, prova diso é o seu libro sobre un dos pais da independencia americana, a biografía de Alexander Hamilton, mas tamén como investigador histórico ten un traballo que ainda está inédito, que tuve o placer de ler porque me mandou unha copia, que se titula Historia da Casa de Covas, que é a historia da casa naquel... está vinculado a ela. Unha historia que vai dende a súa fundación a mediados do século XVI ata casi finais do XIX. Mas tamén Antonio é escritor, ten publicados varios libros de relatos curtos e unha novela titulada O Rei dos Ameneiros, que se non a listes hai que recomendar. O libro que hoxe presentamos, do que non vou falar nada, que por iso está o autor aquí, é un libro, como xa dixen antes, de fácil lectura, mas non é unha novela. Ao rematar este libro, non quedará no anaquel da nosa librería agardando, como a mí me gusta dicir, el advenimiento de Nuestro Señor Jesucristo. Non. Este é un libro de consulta e de reconsulta. A él teremos que voltar cando nos atopemos outra vez cos termos que aparecen explicados neste libro. Cando teñamos dúbidas sobre o sistema de presuras, volveremos ao libro. Cando queiramos saber cal foi a evolución das vilas e das cidades romanas ata as cidades altomedievais, teremos que volver ao libro. Cando dubidemos en situar históricamente aos Menendi ou aos Osóriz, ou lembremos ou non lembremos quenes eran, voltaremos ao libro. Cando queiramos refrescar a nosa memoria sobre a figura e o tempo de San Rosendo, bispo de San Martiño, voltaremos ao libro. E máis, coido que imos voltar ao libro por puro placer.
Así que se tedes pensado colocalo moi arriba da vosa librería, eu anímovos a que o coloquedes bastante máis abaixo, porque vades ter que volver a ir. De Odoino e do seu tempo e deste libro creo que debe falar a persoa que hoxe nos acompaña, que é, creo que para todos nós conocidos, Antonio Rodríguez Baixeras, co cal vos deixo. Muchas gracias. Antes que nada, quería dar gracias a Pomo do Arco por potenciar este acto. Bueno, o libro, estoy moi agradecido a asociación. Por suposto tamén a Cielo, directora da librería, que creou este espacio, por certo, tan agradable, todos rodeados aquí de libros, que temos aquí moito traballo para ler, pero que dá unha solera, dá unha gracia, dá non sei, un ambiente moi chulo, está moi ben. Espero que sexades da mesma opinión. Gracias a ti, sobre todo por estas palabras tan eloxiosas. Hai unha cousa que fundamentalmente que me gusta moito que digas, que é un libro comprensible, porque non te creas que é moi doado, moi fácil de saber para un autor que traballa sobre estes tempos tan, diríamos, remotos, hasta certo punto remotos, saber si acertou coa mensaxe exactamente cara a un lector, diríamos, non especialmente preparado para meterse en un lío como este. E xa que falo de lío, vou dicir que realmente traballar sobre o século X, que é o tema do libro, realmente o século de San Rosendo, verdadeiramente, que por certo sale, que conoceu moito o Odoino, pois non é, traballar neste século non é fácil, porque por unha parte hai moito escrito sobre eso, pero nun ambiente moi de especialista, non? Hai auténticas, dito así con maior dos respetos, ratas de biblioteca que estuveron aí traballando sobre estes tempos e sabe moitísimo, entonces meterse aí verdadeiramente meterse en un lío, porque podes entrar en alguna contradición en calquera momento entre datas, nomes, cousas raras, porque hai xente moi preparada, paleógrafos importantes, traballaron moito sobre esa, verdadeiramente un século moi traballado. Pero que este moi traballado non quere decir que estea moi coñecido polo gran público, desde logo. Entón, se eu podo facer neste momento un pouquiño de transmisor deses coñecementos tan especializados a un público un pouquiño máis aberto, pois eu encantado de facer esa labora que é típica, como diste, de profesor, non? Entón, pois, nese aspecto, moitas gracias. Non sei se efectivamente despois a xente verá que é un libro tan digerible como ti dis, pero bueno, espero que sí, sería unha satisfacción, e explicar efectivamente conceptos que sí, que abondan os libros de historia medieval, pero que son a veces difíciles de coñecer, confusos, non? Bueno, dito isto, por lo primeiro que dixeches, o Odoino, pois non sei, está escrito, Sánchez de Albornoz pon Odoino con acento, non sabemos por qué, pero últimamente lín algún artículo, por exemplo, de un erudito leonés que é Carriedo Tejedo, el pon Odoino con Y, como a mí. Ao final optamos por poñer o Odoino con Y porque era o máis parecido ao documento original, non? Pero non sei, verdadeiramente non podemos saber como se pronunciaba. Quen era este Odoino? Pois o Odoino era un monxe, non? Como decimos aí, un monxe seguro que galego, aunque non o vi en ningún aspecto, pero vamos, se deduce de toda a súa vida, que cando chega ao final da súa vida, non sabemos cal tampouco, pero supoñemos que era maior, pois está de monxe en Celanova, e entonces escribe o testamento da súa vida. Ese testamento é especialmente longo para o que se facía daquela, non? Porque realmente non hai un documento semellante desa
longitude, no? Na diplomática, diríamos, galega e incluso, casi eu diría, europea. Entón, Odoino aproveita que o testamento en realidad consiste en doar a Celanova a súa finca, que é nada máis ni nada menos que Santa Coma de Bande. Santa Coma de Bande é a igrexa máis antiga de Galicia, que é de orixe visigoda. E doa a súa finca, pero claro, aproveita para contar como recibiu el dos antepasados seus a finca e como tuvo a que cuidar das usurpacións, dos roubos de outras persoas interesadas, nas cales unha delas as máis importante era unha irmá do conde Santo de Lorenzá que se chamaba Monterota, que era unha auténtica usurpadora, por certo, abadesa de San Martiño de Pazó, un mosteiro que está ao lado de Allariz, non ten nada que ver con Lourenzá, pero ali estaba a señora. Os Osorio para Odoino, os Osorio de Lourenzá para Odoino tenlles un odio especial ou unha antipatía especial porque se encontran no camiño moitas veces, moitas veces sempre para tirarse contra a finca ese, sacarle la finca das maos, entonces, bueno, el vai contando como tuvo que defender a súa finca frente ao rei Ramiro II el León, frente precisamente ao Osorio Gutiérrez, un pleito aí moi enconado, e despois de moito traballar consigue que o propio rei Ramiro II, de unha forma un pouco rara, porque Ramiro II precisamente estuvo casado con unha outra irmá do conde Santo, que era Aragón, Adosinda, en vez de darlle la razón a Osorio, ya da a Odoino, y entonces él moi contento volve con esa sentenza de Ramiro II, volve a Ourense, acompañado, por certo, de San Rosendo, que é o que lleva aí, que San Rosendo daquel acababa de fundar Celanova e estaría moi contento de volver a Celanova, entón el pon ali unha abadesa que en principio é a súa nai, un tema tamén moi do libro das abades e abadesas, había moitas abadesas daquela en Galicia, moitas, de mosteiros mixtos, además, de homes e mulleres, mandados por unha abadesa. Non era unha cousa exclusivamente femenina. Instala ali a súa nai e despois dela morre a tal Ceilala e pon a outra que se chama Ónica, que é un dos grandes misterios da vida de Odoino, porque pois Odoino enróllase coa Ónica esta e entón San Rosendo enteirase e vai a chamar a atención, chamar a atención posiblemente con unha multa, onde se deduce que é unha multa e posiblemente unha sentenza que non sabemos moi ben cal sería, pero Odoino tolea, como dice él, estaba nunha situación, e hai unha frase moi curiosa, sumido nunha especie bueno, que sabe, estaba enamorado Odoino, unha tolería, e fuxi coa Ónica e marcha curiosamente a Guimaraes desde o Limia, desde Santa Coma, que está na fronteira actual con Portugal, o sea, no sur do Limia, e vai a Guimaraes. Entón, dice, ali atopamos con Mumadoma. Esta Mumadoma resulta que é a fundadora de Guimaraes, ali mesmo na cidade de Guimaraes, portuguesa, ten un monumento bárbaro, unha plaza estupenda ao largo de Mumadona, que está ao lado do castelo de Guimaraes, e ten unha estatua aí preciosa que se fixo no ano 53, porque foi ali conmemoraron os portugueses o centenario, non sei que centenario da fundación da cidade, e está ali a gran Mumadona. Entón, desa señora fala o Odoino, cheguei a Guimaraes e falei con Mumadona, e entón Mumadona mandoume que volvera ao mosteiro, a Celanova outra vez, como en castigo, algo así.
Isto é un dos temas máis apaixonantes do libro, non? Porque eu sempre me extrañou, digo, que pinta o Odino en Guimaraes? A que foi ali a Guimaraes, precisamente? Non está tan cerca, porque eu fun precisamente en coche desde Santa Comba a Guimaraes, hai un pedazo. Bueno, entón, empecé a investigar, resulta que o testamento de Mumadona consérvase na documentación portuguesa. Mumadona foi unha señora moi importante desa época, por certo, con cuñada de San Rosendo, estaba casada, bueno, un irmão del estaba casado con unha irmá de Ximeno Díaz, estaba casado con unha irmá de San Rosendo, o sea, eran medio parientes, e además, por outro lado, eran tamén medio parientes tamén. Bueno, entonces investiguei un pouco sobre esta Mumadona, entonces consérvase o testamento, incluso en un documento, ten un libriño en portugués dedicado a ela. Resulta que ao ler o testamento di Mumadona, din os meus bens aos meus fillos, e empeza a falar de fillos e fala dunha tal Ónica. Digo, Ónica, é a mesma que é o nome da amante do Odino, da monxa, diría. Sigo lendo e dice, Ónica a Deobota. Deobota era unha especie de tratamento que se lle daba entonces a xente, non especialmente era nome de monxa, podía ser tamén unha abadesa, unha persona que tivese un certo grau de consagración religiosa, non? En termos un pouco xerais, non? Entón, o sea que esta pode ser porque se era medio abadesa ou algo así, e entón sigue describindo nese testamento Mumadona que lle pasou con esta Ónica, e di, eu prepareina porque era unha muller moi axeitada para o tema religioso, entonces prepareina como abadesa para que leera as escrituras e tal, non sei que, pero moitos son os chamados e poucos os elexidos, e ela, levada por o desexo carnal, deixou todo, algo así. Entón, non sei, este desexo carnal, a mí me parece que non teño máis probas, non teño máis probas, pero fixen a partir deso unha asociación entre que esta Ónica de Odino era precisamente filla desta muller da Mumadona fundadora de Guimaraes. A vinculación, además, con Guimaraes de Odino, por outros términos, maior, porque un fillo de esta Mumadona é nada menos que a que os portugueses chaman Gonzalo Méndez, que é o primeiro conde de Portugal. O primeiro conde de Portugal chamanlle un par de séculos anteriores á independencia portuguesa, o sea, que se fai no século XII. Para os portugueses, para a historiografía oficial portuguesa, por menos, e incluso a que aparece en Wikipedia, un libro máis, é que Portugal, antes da independencia, foi un condado, lóxicamente dependente entonces do Reino de León, que estuvo gobernado por este primeiro conde, que sería Gonzalo Méndez, Falo Menéndez, chamolle eu, que é fillo desta Mumadona. Por tanto, é un personaxe importante. E entón fala Odino de que, despois fala máis adiante, de que este Gonzalo Méndez tuvo unha guerra civil con un tal Rodrigo Velázquez, que era o conde de Celanova e tal. Aí, hai que ler un pouco o libro, conta un pouco ese tema guerra civil. Quero dicir con isto que hai unha vinculación moi importante entre Santa Comba e este primeiro condado de Portugal, se é que se lle pode chamar así, porque realmente Portugal daquela, ainda que se pronuncia, se usa o nome de Portugal, pero non é Portugal, Portugal era a comarca de Porto, de tal maneira que, como digo eu, unha persoa que fose de Viseu ou de Coimbra non era de Portugal, era de Viseu ou era de Coimbra, era galego realmente, porque iso era Galicia. Os que eran de Portugal eran os de Porto, nada máis. Entón, chamarlle a Gonzalo Méndez conde de Portugal é como decir que era pois iso, interpretar outra cousa, porque claro, conde de Portugal sería o Portugal primixenio, non?
Entón, non, pero era unha comarca moi reducida. Bueno, é un personaje, outro máis dos personaxes importantes desa época, pues, xa estamos falando de Osorio Gutiérrez, estamos falando de San Rosendo, estamos falando deste Gonzalo Méndez, estamos falando de Mumbadoma, Ramiro II, é dicir, salen un montón de personaxes aí. Claro, cando empezas a leer e a estudiar iso, pues, todos tenen moitas referencias, son históricos, aparecen en moitos outros textos. Quero dicir que me pareceu que era un libro que daba un texto, o testamento, que daba moito recorrido, de moito recorrido, e por eso animeime a ir investigando e a ir escribindo sobre este personaxe. E, bueno, eso é un pouco a historia, non sei se me estou enrollando demasiado, pero esa é un pouco a historia do Odoino. O sea, ainda que eu a explique agora, espero que non seña motivo para que deixen de ler o libro. Claro, todo isto hai que facelo, xa digo, con moito tino, porque pois aí eu verdadeiramente a primeira vez que oín ao Odoino o sentín de falar del foi por Sánchez Albornoz, que sabía moito, manexou moitos, aunque que moitas opinións son moi discutibles, pero claro, manexou moitos textos desa época. Precisamente o libro que se chama Escenas da vida de León, fai 2000 anos, está precisamente é a primeira vez que eu lin a palabra de Odoino, básase sobre todo na historia de Odoino, o sea, ese libro, porque el recrea un pouco o ambiente da cidade de León daquela, cando Odoino estuvo por ali. Bueno, moita xente traballou tamén, o sea, modernamente Carlos Valiñas, por falar aquí de Galicia, ten un libro que se chama Gallegos del año 1000, e hai un capítulo moi longo dedicado tamén ao Odoino, é dicir, que non é un descubrimento. A mí un historiador que me gusta moito desta época, Mancio Isla, ten tamén, utiliza moito o Odoino como, non invento aquí ni descubro nada, además hai que ter moito cuidado porque esta xente, como digo, sabía moito sobre esta época, entonces hai que escribir sobre esta época, hai que ir un pouquinho con moito cuidado. Non sei se queres que falar máis, porque a mellor xa estou reventando. Bueno, lería un subtítulo que di... Canto tempo ten? Todo o que tú queres. O subtítulo que pon aí, a primeira novela galega, realmente púxeno porque, claro, non é unha novela, pero ten un aire novelesco, desde o momento que Odoino conta como fuxiu co Ónica e todo eso, bueno, despois como queda medio tirado, porque claro, ao perder, eu cito aí un pouco un texto medieval que a virxindade dos monxes iba moi ligada á propiedade monástica, e se tú dabas un lío destos, te metías un lío, podías perder a propiedade, o sea, salías do mosteiro, bueno, tiñas problemas, entonces aí o home deixouse levar pola paixón e perdeu a propiedade. Perdeu a propiedade, que quedou devastada na guerra civil esta entre Gonzalo e Rodrigo Velázquez. Tuvo que casi, dice ao final, tuve que mendigar, tuve que andar por aí tirado, medio morto, por todos os lados, e ao final non me quedou máis remedio que volver a Celanova a meterme de monxe e que me cuidaran ali porque xa non podía máis. E cando estaba ali nesa situación ainda tuvo outro problema con unha monxa que lle veu que era unha prima súa, que conta ela ao final e tal, de que me fixo firmar ali o testamento de que a finca iba a ser pa ela, e eu aí tal, como medio aí presionado, tuve que facerlle aí darlle unha parte, pero non sei que, tal, bueno, o home estuvo aí hasta o final da súa vida aí o correo da finca feito polvo. Bueno, e iso é un pouco a historia. Xa digo que outra cosa moi interesante do testamento de Odoino é que el preocúpase moito de marcar, diríamos, os tempos das cousas que lle pasaron, e ele emplea moito, como se facía naquela época, os
as referencias aos reinados históricos, non? El utiliza os reinados dunha maneira cronolóxica, como os fitos cronolóxicos, non? Decir, en reinado de tal, e despois pasou isto, despois reinou tal, despois reinou tal, entón, co cal fai unha especie de crónica histórica que é moi interesante porque non hai outra outra crónica nesa época, excepto a feita por un cronista leonés que se chamou Sampiro, ¿no? Que fai crónica desa época, diríamos a crónica oficial. Entón, el fai como unha separación, diríamos, el sabe que colocar os feitos ten que dar unha referencia histórica do reinado en que se fan, ¿no? Entón, eso sirve moi ben de cronoloxía. E, curiosamente, fala, nun momento dado, de Sancho Ordóñez, que é o primeiro rei que se titulou rei de Galicia, auténticamente, non? E entón, el di que despois de Ordoño II veu Sancho Ordóñez, e iso é unha cousa moi curiosa de Odoino, porque despois de Ordoño II non veu realmente en Asturias e en León non veu Sancho, sino que veu un irmão del que se chamaba Froila II. Entón, Odoino olvídase de Froila e fala de Sancho, e iso é unha cousa moi interesante, moi interesante. Como diríamos que para un galego daquela época o seu rei era Sancho, e por exemplo, Sampiro non fala para nada de Sancho Ordóñez. Entón, aí é unha cousa curiosa ao marcar os reis como se fosen, diríamos, fitos cronolóxicos, e iso tamén, claro, eu como historiador, pois, eso me pareceu moi interesante. Bueno, non sei... Pois ahora, se queres fazer alguna pregunta, antes de que teñe que asinar os libros que merquedes. Todos os nomes que aparecen no libro son persoaxes reais, non é ningún novelado? Non, son reais todos, son rigurosamente históricos e ademais documentados por outras razóns, como vemos Madonna, que se conserva o testamento, por suposto Ramiro II, os reis que aparecen aí, que eu saiba neste momento non me acordo de que falara de ningún, además incluso coñecidos, coñecidos, o sea, por exemplo, de Osorio Gutiérrez, do pai de Osorio, que se chamaba Gutiérrez Ordóñez, e fala tamén de da irmá, que está, e de outra irmá, que se chamaba Hermesinda, de irmá do Conde Santo, o sea, todos aparecen en textos. Moitos deles, afortunadamente, en textos de Celanova. Celanova é a colección máis importante documental do século X de Galicia, é unha das máis importantes de Europa. O sea, é unha colección documental importantísima. E aí, claro, San Rosendo, como tiña ese poder, por familia e tal, pois aí, claro, consigue diplomas que están firmados por os reis do momento, entonces, bueno, é unha documentación importante, tanto desde o punto oficial como desde o punto de vista privado, porque hai moita compraventa para negocios privados que é moi interesante tamén. Falaches de reino de León, de Asturias, de Galicia, coexistían. Bueno, xa sei por onde vas. Escoitei, quero entender. Sí, quero dicir que, bueno, un pouco de debate, non? O sea, abriríamos aquí un debate, porque o termo Galicia, nesa época, o termo que pode referirse a varias cousas. Eu prefiro falar da Galicia, diríamos, máis parecida á comunidade autónoma actual, pero que incluiría Portugal, hasta o Mondego, realmente, porque Coimbra, di a crónica de Afonso III, foi repoboada por galegos. Eso é técnicamente así a frase. Galegos, que quere decir nese caso? Galegos de Galicia entrarían aí asturianos, como ti dis, e leoneses? Non o sabemos, porque podría referirse á antigua provincia de Galicia, que chegaba prácticamente hasta a actual provincia de Soria. De feito, Paulo Orosio, século IV na época romana, fala de que Galicia, Numancia, Caput, Galicia. O sea, Numancia é a cabeza de Galicia. Soria.
distancia hasta 15 km de Soria. Pois, se chegaba hasta ali, hai na documentación da época de Doino, diríamos que dunha forma erudita, un pouco erudita e un pouco para as minorías, Galicia é algo máis grande que a actual Galicia, diríamos. Incluso hai unha terceira Galicia, que sería a parte de Galicia actual, chegando hasta o río Cea, ¿no? Que é un río onde está Sagún, ¿no? Sagún é o lugar que marca o marco, diríamos, desa Galicia que tamén está documentalmente justificada nesta época. Pero claro, eso hai que falar hai moito tempo, non? Moitas horas, porque que se entendía daquela por Galicia? Por exemplo, os árabes falan moito sempre dos galegos, pero a quen se referen os árabes? Os árabes, diríamos, da época do califato, que é o século X, falan moito sempre de galegos. A quen se referían? A todos os habitantes do Reino de León ou os galegos da Galicia, nosotros consideramos hoxe Galicia, non? Tampouco está moi claro. Incluso utilizan dous términos diferentes para referirse a Galisilla e Isiquilla. Unhas veces parece que identifican a Galicia co Reino de León, outras veces parece que están falando da Galicia occidental, diríamos, non? O sea que realmente é difícil, bueno, hai moitas opinións, habería que falar moito do tema, non? Unha cousa que resulta curiosa, por exemplo, dunha princesa desta época, a princesa Ximena, que era tamén parente de San Rosendo, era antiga de San Rosendo, chama a León a terra de fora. Para un galego daquela entonces León era a terra de fora, e como era a terra de fora, se pertencía ao mesmo reino, León era a capital do reino, non? Si Galicia estaba integrada no reino de León, que parece que forman o mismo reino, como é que esa princesa chamalle a León terra de fora? Unha cousa un pouco desconcertante. Hai moitas cousas aí que, bueno, darían para, xa digo, por eso, un debate moi longo. Non sei se aclarei algo, non compliquei a cousa. Ti, falaches. Pois, se non queredes facer máis preguntas, só me queda pedirvos un aplauso para ele e depois que nos asine os libros.